O vello mundo morre. O novo mundo tarda en aparecer. Nese interregno xorden os monstros. E xusto aí estamos nós. Benvidas á xanela. Moi boas a todas e benvidas a un novo programa no que imos continuar ca liña temática Tecendo Memoria, que comezamos no seu momento con Espazo Meirás, arredor daquela exposición que se celebrou na cidade da Coruña e que se ven esta expo está xa rematada, o podcast continúa a ser interesante para coñecer toda a historia que hai detrás de Meirás e especialmente detrás da recuperación, dese proceso de recuperación do espazo de Meirás por parte do pobo galego. Hoxe quixemos retomar esta idea de tecer memoria para un novo capítulo no que imos facer unha dobre entrevista ca idea de achegarnos, ca idea de coñecer a historia de Ciudad de la Selva, un lugar situado nos Montes de Casaio, aos pés da Pena Trevinca, que foi fogar das fuxidas ao monte durante os primeiros anos da ditadura e que chegou a convertirse na base formal da Federación de Guerrillas do Eixo León-Galiza, representando tamén a última fronte de batalla da Guerra Civil. Hoxe, Ciudad de la Selva tamén lle pon título ao documental dirixido por Miguel Riaño e producido pola Cooperativa Galega Metrópolis. Entón, ca idea de coñecer un pouco mellor esta historia, imos falar primeiro con Carlos Tejerizo, o director de Sputnik Labrego, que é o proxecto arqueolóxico que descubre este enclave que foi fundamental para a resistencia antifranquista, e Tejerizo o que nos vai permitir é entender como se levou a cabo ese proceso de descubrimento deste lugar e tamén a historia que esconde detrás, a cal, por certo, é unha historia moi pouco coñecida e que revela datos importantísimos e datos inéditos da resistencia en Galiza. E continuaremos despois conversando con Miguel Riaño, o director do filme, que está a ser producido, como vos dixo, pola Cooperativa Metrópolis, que non só se encarga da produción do filme, senón tamén da campaña de crowdfunding que está aberta agora mesmo e que vai a continuar aberta ata o día 30 deste mes. Miguel vai nos revelar algúns aspectos do filme, sen spoilers, claro, así que quedadevos a escoitalo, non temades. Imos a conectar entón con Tejerizo. Hola Carlos, bons días, benvido a Xanela. Hola, moi bons días. Bueno, podemos falar, se te parece? Claro que sí. Claro que pois, sí. Mira, o primeiro que te quería preguntar, así moi brevemente, é que é exactamente Sputnik Labrego, como xorde ese proxecto arqueolóxico e con que obxectivos? Pois o proxecto Sputnik Labrego naceu en 2016-17, xorde dun contrato de investigación financiado pola Xunta de Galicia, cuxo obxectivo é analizar dende a antropoloxía e a arqueoloxía o que foi a historia das sociedades labregas na longa duración. Agora que estamos a vivir, pensamos, o fin destas sociedades labregas, digamos, máis tradicionais, xa como produto da industrialización e de todo o movimento de globalización económico e tal, pois parecíanos interesante ver toda a longa historia que tiñan estas sociedades labregas. Entón, Sputnik Labrego proxectase sobre distintos períodos nos que pensamos que as sociedades labregas tiveron moita importancia a hora de adaptarse e ao mesmo tempo de resistir aos grandes mudanzas políticas e económicas. Por exemplo, estamos a traballar o fin do Imperio Romano, estamos a traballar como emerxeron e como se construíron os montes de man comunal, e tamén estamos a traballar o fenómeno da guerrilla antifranquista, porque pensamos que a guerrilla antifranquista no caso de Galiza, no noroeste, é fundamentalmente un fenómeno de tipo campesiño, de tipo labrego. Estas sociedades que viron no franquismo, digamos, o último momento de un gran movimento de desafiamento de todas as relacións tradicionais que tiñan no campo. Entón pensamos que a nosa hipótese que este componente campesiño é fundamental para entender a guerrilla antifranquista. Entón, todos estes nodos forman unha gran rede que é a historia do campesiñado no noroeste peninsular, e estudado a través dos obxectos, da materialidade, que pensamos que é un elemento fundamental para entender como os campesiños interactuaban coa paisaxe.
Este último tema do que falas é o que nos trae o programa de hoxe, non? E aquí hai unha cousa moi chamativa, o que, bueno, acostuma chamar moito a atención porque popularmente non acostuma asimilarse o concepto de arqueoloxía co tempo presente, non? Ou ca historia contemporánea. Entón, como se conxugan arqueoloxía e presente? Pois é moi interesante porque é certo que é un pouco extraño, non? Pensar na arqueoloxía sempre pensamos nas vilas romanas, nos castros, no tempo como moi pasado, moi distante. Pero recentemente moitos autores, moitas liñas de investigación o que están a falar é que esta relación que establecemos cos obxectos, que é realmente o que estuda a arqueoloxía, pode dar moitísima información de como se arteñan as sociedades contemporáneas, que é case lógico neste momento que temos máis obxectos que nunca, máis cousas que necesitamos na nosa vida, como o móvil, como o ordenador, pois é un momento en que pensamos que unha ciencia como a arqueoloxía que estuda esta relación pois pode dar moitísima información. Entón, no caso que estamos a estudar aí da guerrilla antifranquista, isto é fundamental, porque a guerrilla antifranquista, no noso caso, na zona de Valdeorras, na zona de Casallo, tamén está relacionado con outro movimento moi importante para entender as sociedades contemporáneas, que é a industrialización. E a industrialización, nesta visión de como os obxectos impactan sobre a vida, neste caso das sociedades labregas, pois perderíamos gran parte da información para entenderlo ben. Entón, para nós é fundamental a arqueoloxía como unha disciplina que permite ver como esta modernidade, como esta industrialización impactou realmente sobre as sociedades campesinas e, por exemplo, o tema da guerrilla antifranquista. Un exemplo moi claro que estamos a ver no noso caso de estudio, que é a cidade da Selva, é que a guerrilla antifranquista foi fundamental para a modernización de certos patróns das sociedades labregas tradicionais. Por exemplo, na higiene. Nas excavacións que temos feitas, o que atopamos moitos son elementos de higiene como crema de dentes. Claro, estamos a pensar en el rural dos anos 40, en Galiza, pois a higiene non era unha cousa que estaba moi desenvolvida, e que só mediante esta guerrilla que traía estes elementos como parte da súa higiene necesaria para sobrevivir no campo, pois trasladou este tipo de prácticas e de costumes a sociedades labregas. Entón vemos un exemplo clarísimo de como só observando os obxectos e a relación que establecen as sociedades con eles podemos entender cousas tan importantes como é o fin das sociedades labregas, o fin de certas prácticas e a introducción da modernización con a súa parte mala e a súa parte positiva nas sociedades tradicionais. A verdade é que os achados que estás facendo vos rompen tamén con moitos estereotipos por isto que me estás contando, que despois volvereiche a preguntar, volveremos a isto. Queríache plantexar agora como é que chegades á cidade da Selva, que é o que vos leva ali, se nos podes explicar un pouco ese proceso hasta o momento no que dades cos primeiros chozos, porque imagínome que non foi este o motivo que vos levou a facer as primeiras prospeccións na zona de Casallo, non? Claro, como dicías, abordar este tipo de temas de arqueoloxía é como moi novidoso, no? En moitos casos. Entón, a verdade é que a cidade da Selva foi, podemos decir, a guerrilla antifranquista foi casi un accidente, porque non, como estamos experimentando moito, estamos a ver que posibilidades dá esta forma de abordar este xeito de abordar as sociedades labregas tradicionais, pois estamos como aprendendo paso a paso. Entón, partimos de proxectos xa anteriores, como o de Sursoallán en Repil, que é un dos introductores de este tipo de pensamentos de arqueoloxía para estudar o pasado contemporáneo na Península Ibérica, en Galicia. Entón, él realizou unha excavación en un sitio que se chama Repil, onde houve unha batalla contra un destacamento da guerrilla antifranquista. Entón, eu participei directamente deste proxecto e motivado polas posibilidades de estudar a guerrilla antifranquista dende a arqueoloxía, pois empecé a rastrear onde podían estar os focos máis interesantes. E un deles era, sin dúbida ninguna, a cidade da Selva. E a cidade da Selva é un nome
que refire a un conjunto de campamentos que había nos montes de Casallo, pero ninguén sabía que significaba esa palabra, ese concepto. Ademais, un concepto como moi simbólico, non? As cidades da selva, casi un oxímono, unha contradicción. Entón, estivemos ali en Casallo, colaborando coa comunidade local, que para nós é fundamental pola memoria, esa memoria a veces esquecida, a veces tamén ignorada, pois podemos atopar os primeiros campamentos que conformaban esta cidade da selva, que sabíamos que existían pola documentación escrita, pero que non sabíamos que significaba en termos de paisaxe. Bueno, a sorpresa foi inmediata, porque xa de primeiras entendimos que os conceptos e as ideas que tiñamos sobre a guerrilla antifranquista, que moi mediatizadas, por certo, pola ideoloxía franquista, esa idea de que a guerrilla eran bandidos, eran fugados, eran fuxidos que loitaban sós no monte, pois isto foi na primeira visita totalmente contrastado, porque os campamentos estaban moi ben organizados, eran moi grandes, xa daban a impresión de que a guerrilla estaba moito mellor organizada do que dicía en este caso o franquismo. Entón, unha cousa levou a outra. En estes momentos temos atopados 22 campamentos asociados a esta cidade da selva, o que digamos impresionante nos termos que normalmente asociamos a este tipo de guerrillas, que además o que podemos dicir agora a día de hoxe é que a guerrilla antifranquista na Galiza estaba non só moi ben organizada, sino que foi realmente un perigo real para o franquismo, e isto explica ademais que o franquismo puxera tanto empeño en dicir que esta xente eran bandidos, que non estaban organizados, porque era realmente un perigo para eles. Entón, digamos que a cidade da selva surxeu por accidente, pero ao final converteuse nun símbolo do que foi a resistencia real a ese proceso franquista que ademais temos que ligar a este proceso de modernización e de desestruturamento das sociedades labregas tradicionais. Sí, nese sentido rompedes cun estereotipo, non? Rompedes cunha idea que aquí en Galicia non houve guerra, que Galicia foi barrida polo bando nacional dende o minuto cero. Entón, agora, que é o que sabemos da guerrilla en Galicia? Cal foi o papel de Cidade da Selva nesa resistencia ao réxime? É dicir, pues, que actos realizaban? Ou, bueno, sobre todo, en que momento se convertiu na base formal da Federación de Guerrillas de Hoxe León Galiza? Pues a Cidade da Selva realmente simboliza toda esta organización, toda esta estructuración, todo o perigo real que foi a guerrilla antifranquista para o propio réxime. A Cidade da Selva foi o centro do Estado Maior do que se chamou no seu momento a Federación de Guerrillas de León Galiza, que foi, digamos, a primeira estructura militarizada asociada a unha guerrilla de toda Europa Occidental, que son anteriores aos partisáns de Francia ou de Italia, ou aos partisáns de Tito de Yugoslavia. Este é un fenómeno anterior, isto é interesante xa, porque está a falar de movimentos moi ben estructurados nun momento moi cedo, non? Dese contexto europeo da Segunda Guerra Mundial. Entón, a Cidade da Selva foi o centro fundamental desta Federación de Guerrillas de León Galiza. Naceu en torno ao 1941. Dende aquí, dende a Cidade da Selva, que gracias aos traballos arqueolóxicos que temos feitos, sabemos que estiveron a vivir ali máis dun centenar de guerrilleiros e guerrilleiras, que este é outro aspecto moi interesante da guerrilla antifranquista en Galiza, o papel da muller dentro da guerrilla. Sabemos que viveron entre 100 e 150 persoas normalmente ali na Cidade da Selva, según os cálculos que temos feitos dos campamentos que atopáramos ata este momento. Entón, dende aquí, o que facían era estruturar diversas accións no territorio. É interesante que dende a Cidade da Selva ata os sitios os que sabemos que facían distintas accións hai unha longa distancia. Esto significa, digamos que refuerza a idea da organización tan forte que tiña esta guerrilla, e o control que tiña sobre a paisaxe, o control que tiña sobre as accións que realizaban. Fundamentalmente
ataques de boicot, accións para lograr cartos, recursos, moitísimos contactos nas comunidades locais, que isto tamén o podemos ver a través da arqueoloxía dos obxectos. Atopamos penicilina, que, por exemplo, nunhas excavacións que é unha cousa extraordinaria, non, para os momentos históricos nos que nos movemos. Entón, esta cidade da Selva, digamos que simboliza esa gran resistencia que supuso a guerrilla antifranquista no noroeste. De feito, simbólicamente se dice, isto é como unha lenda, pero que pode ser perfectamente certa, que a tricolor, o único sitio onde a bandeira tricolor, a bandeira republicana, onde aba en liberdade, era na cidade da Selva. Era ali onde a xente podía achegarse e respirar en liberdade. Esta é a lenda. O que pasa é que, grazas aos traballos arqueolóxicos, sabemos que isto é verdade. Sabemos que esta cidade da Selva realmente foi un fronte de guerra. Entón, para nós, esta é unha hipótese que temos no noso proxecto, a guerra civil no noroeste non rematou en 1939, senón que rematou cando caeu a cidade da Selva, que foi en 1946. Entón, isto só podemos achegarnos a este tipo de razonamentos, a este tipo de tamén formas e xeitos de contrastar a historia oficial que deixou o franquismo gracias á arqueoloxía e gracias a todas as entrevistas que temos a comunidade local e a memoria, que é moi importante a hora de estruturar todo este discurso. Unha cousa que comentas así, como pano de fondo, é o tema de traballar coa comunidade, non? De traballar coa xente que aínda vive aí, que creo que é pois unha das chaves do vosso proxecto, esa arqueoloxía en comunidade, non? Entón, nese sentido, que achados pudedes facer a través desa memoria da que falas, desas persoas que habitan hoxe na zona? Conseguiches sinerxias entre elas e máis o proxecto de Sputnik? A verdade é que sí, a verdade é que foi unha das cousas que a mí personalmente sorprendiume da que máis, porque, claro, nós estamos a traballar con historias moi traumáticas para as comunidades locais. De feito, o tema da guerrilla antifranquista na zona de Valdeorras, na zona de Casallo, que é onde estamos a traballar, foi especialmente impactante. De xeito que ninguna familia, ninguna persoa ali non deixa de ter conexións e ligazóns coa guerrilla antifranquista e de xeitos moi traumáticos. Temos historias recollidas realmente moi impactantes e moi traumáticas para a familia e para a contorna. Pois para min foi moi sorprendente a capacidade que tiña esta comunidade de falar con nós e de estar involucrada no noso proxecto. De feito, non só a comunidade local non só é chave para nós, é totalmente fundamental. Básicamente porque temos que pensar nos xeitos que isto tamén é unha forma de achegamento ao coñecemento dende a arqueoloxía, que é como estrutura a paisaxe a guerrilla. Hai que pensar que esta xente non podía estar á vista, tiña que estar en sitios moi escondidos. Estos sitios escondidos, ademais, que agora están como se di a monte. Entón é moi difícil achegarse ali, moi difícil de xeito que se non tiveramos a axuda da memoria da xente bella, da comunidade local e da xente máis nova que pode achegarnos aos sitios hoxe, que xa non hai gandería que poda limpar un pouco os montes, que poda telos a vista, pois sería imposible atopar ningún dos sitios que estamos a atopar. Entón, a nosa estrategia é basicamente falar coa xente bella dali de Casallo, recoller todas as historias, toda a memoria e trasladalas a paisaxe e ir ali a ver que a materialidade, as estruturas e os obxectos que quedan desa memoria e que permiten que nos podamos reconstruir a historia pasada. Eso por un lado. Por outro, o que estamos a ver tamén é como a memoria tamén ten os seus procesos de construcción e os seus procesos de estruturar a realidade. Isto é superinteresante a hora de entender como a guerrilla impactou nas relacións tradicionais e nas prácticas sociais da xente, neste caso de Casallo. De historias casi lendas de guerrilleiros que eran auténticos heróes, facían casi milagros,
a historias de trauma que desestructuraron familias enteras, que supusieron episodios de gran violencia, sobre todo en este caso, por ejemplo, para las mujeres cuyo papel en este caso también de guerrilleiras, pero como enlaces das comunidades locais, pois sufriron moito estes episodios. Isto só queda na memoria, nas historias locais. Isto lo que temos a intención de recoller e de analizar neste sentido de poder reconstruir toda a historia pasada, pero tamén como esa historia pasada impactou no presente nas relacións sociais hoxe. Falanos un pouco máis das mulleres, porque o tema da perspectiva de xénero é unha cousa na que tamén poñedes moito foco en Sputnik. Sí, ademais neste caso da guerrilla é un aspecto fundamental, porque a guerrilla no noroeste caracterízase ou diferenciase de outros fenómenos guerrilleiros, que tamén isto é interesante a diferenciar, porque a guerrilla temos o maquis, temos a tendencia de unificarlo e de pensar nun só, digamos, fenómeno, pero en realidade foron moitos fenómenos distintos. En o caso noroeste, o papel da muller é un dos aspectos diferenciadores máis destacados. Isto, en fin, é o que facemos nós é tamén recoller moito traballo feito, neste caso, por exemplo, de Aurora Marco, que fixo o traballo fundamental para entender o papel da muller na guerrilla antifranquista no noroeste. O papel diferenciador, o papel destacado da muller é que non só foi central no artellamento dos enlaces da relación da guerrilla coas comunidades locais, que sabemos que foi, digamos, un dos elementos que permiteu a esta guerrilla sobrevivir tanto tempo no monte, tanto tempo na loita, este papel de enlace das mulleres nas comunidades locais, senón que tamén tiveron un papel moi destacado como guerrilleiras na loita. As historias son moi particulares e cada unha ten unha historia apasionante para entender a súa vinculación coa guerrilla, pero o que podemos dicir é que o seu papel en xeral, neste caso da Cidade da Selva, pois foi moi destacado como guerrilleiras na loita na primeira liña. Isto tamén o podemos ver ou podemos reflectir sobre isto na materialidade, porque temos moitos obxectos que podemos vincular ás mulleres. Un dos máis destacados, por exemplo, é que atopamos un bote de crema de mans marca Nivina. Nos sostemos a hipótese de que foron as mulleres vinculadas á guerrilla, que sabemos de moitas que estiveron ali na Cidade da Selva, efectivamente vivendo partilhando os campamentos co resto da guerrilla, pois creemos que esta crema además chegou ali grazas ás mulleres, porque toda a publicidade, toda, digamos, a identidade relacionada con ligada a esta crema de mans, está ligada coas mulleres. Toda a publicidade dos anos 40, da marca Nivina, está asociada ás mulleres. E pensamos que isto foi traído neste caso, pues, por unha das mulleres que participou na Cidade da Selva. Neste caso tamén tenemos a documentación oral. Hai un documental que recomendo moitísimo, que é a Isla de Chelo, que fala precisamente dunha das guerrilleiras máis destacadas. Ela nese documental fala de diversas paisaxes da Cidade da Selva. Gracias a estas declaracións pudemos atopar estes sitios na paisaxe de Casallo. Ela fala, por exemplo, nun sitio moi particular, nun sitio moi perigoso, que tiña que ir con a súa parella de entón, e que ela tiña moitísimo medo de ir ali porque estaba nun risco aí na rocha nai, aí casi na ladeira do monte e tal, e puderemos atopar precisamente ese chozo. Entón, isto é moi interesante porque podemos vincular directamente a esta acción das mulleres na guerrilla no noroeste peninsular. Isto tamén asociado a, digamos, a seu papel non só como guerrilleiras, sino tamén atellando as relacións coas comunidades locais. Isto tamén foi moi importante no caso da Cidade da Selva. E todo isto podemos estudar gracias tanto a materialidade, tanto aos obxectos, como a relación e as entrevistas que estamos a facer. Entón, a conclusión é que
o papel da muller na guerrilla antifranquista, neste caso particularmente na cidade da Selva, foi moi intenso. De feito que non podemos disociar unha de outra. Isto pois tamén desmarca, tamén contrasta moito cos discursos tradicionais sobre o papel da muller neste tipo de guerrillas, máis de enlace, máis un papel secundario. Neste caso, en Galicia, na guerrilla antifranquista no noroeste, pois foi un papel de primeira liña e fundamental para a supervivencia deste movimento durante tantísimos anos. Claro, é que comentas que, bueno, é evidente que chegar á cidade da Selva non é nada fácil, non? Porque ten unha paisaxe moi característica, un monte moi vasto, que imagino que eso foi o que lle permitiu ás fuxidas e aos fuxidos manterse a salvo, non? Na Guardia Civil, pero claro, tamén por iso estarían bastante illadas. Entón, neste sentido, quería te preguntar que papel xoga a paisaxe e tamén como é que consiguen sobrevivir ata mediados dos anos 40 ali. Contanos un pouco aquí como foi o papel do contrabando, por exemplo, neste caso. Como dicías, o papel, a palabra chave neste sentido é paisaxe. A guerrilla neste caso, o que estamos a ver desde a arqueoloxía, desde a documentación de cada un dos campamentos, é que a paisaxe xogou un papel fundamental. De xeito que cada campamento está directamente ligado a un, digamos, monumento da paisaxe. Por exemplo, a árboles bellos, ou, por exemplo, a fervenzas, ou, por exemplo, a pequenas chairas que son moi difíciles de atopar a primeira vista. Isto o que fala é de novo a importancia que na cidade da Selva xogou ao coñecemento da paisaxe das comunidades locais. Só mediante este coñecemento experto das sociedades labregas, de gandeiros, de labregos que estaban ali, que coñecían cada palmo deste terreo, pudose construir esta cidade da Selva, esta cidade organizada na selva, que, digamos, simbolizaría o desorganizado. Só mediante esta participación das sociedades que coñecían ben a paisaxe. Entón, isto é fundamental tamén para entender como sobreviviron tanto tempo no tempo, porque coñecían ben os camiños, porque coñecían ben por onde podían escapar, por onde podían fuxir da Garda Civil, por onde podían colleles. Isto é característico tamén desta guerrilla con respecto, por exemplo, a guerrillas de Aragón e outras de Andalucía, do sur de España. O coñecemento local tan exhaustivo que tiñan da paisaxe. A cidade da Selva caeu en 1946 por un ataque moi coordinado da Guardia Civil en xullo, concretamente, no contexto dun congreso que estaban a facer a guerrilla, a Federación de Guerrillas de León Galicia, dentro dun contexto de disputas internas. Fixeron este congreso para reunificar e para coordinar de novo a guerrilla antifranquista no contexto da Segunda Guerra Mundial, e a Garda Civil, pensamos, lendo a documentación ata onde podemos seguila, fala dunha delación de un chivatazo que puxo en garda as forzas franquistas para atacar a cidade da Selva. Isto tamén é interesante porque podemos velo na materialidade. Cando excavamos os chozos, as estruturas utilizadas pola guerrilla, atopamos en moitas delas un extracto de cinzas, non? De queimado. Isto se pode relacionar directamente coa Garda Civil que queimaba os chozos. Isto relacionamos tamén con un valor simbólico de esquecer totalmente, de borrar todas as pegadas da guerrilla na paisaxe. Isto ocorreu en 1946, en xullo. Entón, digamos que ao final da cidade da Selva é o final da guerrilla tan estructurada que hubo no noroeste, na cidade da Selva. Como sobreviviu tanto tempo a xente? Pois precisamente polo que estamos a ver na materialidade, nos obxectos e nas cousas que vemos dentro da arqueoloxía. O que vemos é que, por exemplo, tiñan unha alimentación moi boa, neste caso, por las conexións e as ligacións que tiñan coas comunidades locais, tiñan unha higiene
digamos podía ser envidiada hoxe en día, tiña un armamento moi potente para a época, e ademais, como ti ben dis, tiña unha conexión moi importante con, digamos, o contexto da Segunda Guerra Mundial, con o contexto de loita que había máis alá das fronteiras do noroeste, con respecto ao contrabando, neste caso, de Wolfram, que é a outra parte do noso proxecto que está directamente ligado a guerrilla antifranquista, que é o contrabando de Wolfram. Este Wolfram, que é un mineral que utilizaban os nazis para fortalecer o seu armamento, foi utilizado pola guerrilla antifranquista na cidade da Selva como unha forma de ter cartos, de ter recursos. Entón todo isto é fundamental para entender como esta guerrilla pudo estar tantísimo tempo no monte. Es que estamos a falar de 5 anos, que parece pouco tempo, pero non é. E además en unas condicións moi difíciles. Nos estamos, sempre lo decimos, nos estamos a traballar ali 1 ou 2 semanas no monte, estamos exhaustos, estamos a morrer. ¿Cómo pudo sobrevivir esta guerrilla durante tantísimo tiempo? Pues solo puede entenderse por la combinación de todas estos factores: a contrabando, o papel da muller, a higiene tan estricta que tiñan, a alimentación tan boa que tiñan tamén. E todo isto só podemos ver gracias a arqueoloxía, porque a documentación escrita da Guerra Civil evidentemente non fala de isto, e as memorias dos guerrilleiros e guerrilleiras ten unha tendencia moi grande a esquecer os pequenos detalles da vida cotiá, falar sobre todo dos grandes eventos. Entón, só gracias a estes pequenos obxectos que atopamos na Terra, podemos facer toda esta historia. Bueno, pois, con respecto á cidade da Selva, non se quero tirar máis da lingua para deixar un pouco de misterio tamén. Así fomentamos despois que a xente vai a ver o filme. Antes de despedirnos, quería te facer unha última pregunta, que é a que ten que ver, bueno, pois co plano económico, digamos, porque eu sei que dedicarse á historia ou concretamente á arqueoloxía non é tarefa fácil, isto é sobradamente sabido. Entón, pois quería te preguntar nese sentido que trabas vos atopachedes a nivel económico ou en máis aspectos, se os soubese, a hora de investigar de Cidade da Selva ou calquera outro proxecto dos que leves a cabo dende Sputnik. Pois, curiosamente, bueno, claro, habría que falar de cada un dos proxectos, porque cada un é un misterio distinto, pero no tema da guerrilla, curiosamente, é a falta de trabas o que é interesante. Porque é un proxecto que tiña todas as de perder ao principio, non? Porque falaba antes de que son temas moi traumáticos, por exemplo, para a comunidade local. Entón, este podía ser haber sido unha das trabas máis importantes, digamos, o achegamento á comunidade local. Este caso non é así. A comunidade local foi totalmente receptiva e está totalmente pola labor de falar con nós, de ter feito este proxecto. Tamén a nivel administrativo foi moi interesante para reflectir sobre que papel xogan este tipo de contexto, este tipo de historias na administración a hora de entender o patrimonio. O patrimonio sempre entendemos estas cosas antigas que hai que poner en valor e tal, pero esta, como ti dicías, esta arqueoloxía contemporánea que é moi difícil de encarar moitas veces, na administración tampouco sabe moi ben que facer. Entón, para nós foi, digamos, sinxelo no sentido de que non tiñamos que justificar moito que o noso proxecto. Entón, nós traballamos moito por facer entender a administración que isto tamén é patrimonio. Entón, facemos exactamente o mismo que estamos a facer para traballar nunha vila romana ou nun castro prehistórico. Entón, aquí non houve trabas, é o problemático tamén, o que temos que reflectir sobre ata que punto este tipo de contexto, este tipo de sitios forman parte da historia para poñer en valor, que é a definición básica de patrimonio. E con respecto ao tema dos orzamentos da financiación, bueno, sempre podíamos ter máis. Pero Sputnik Labrego tamén é un proxecto que entende que só mediante o diálogo coas comunidades locais, só mediante o traballo que estas comunidades locais queren facer, non o que queremos nós facer neste diálogo,
onde podemos avanzar neste tipo de proxectos. Entón, con respecto ao orzamento, é verdade que non temos grandes partidas de cartos ni nada, pero o apoio concreto da Comunidade de Montes, en este caso de Casallo e Lardeira, e da Comunidade de Casallo, cubre todo o que precisamos. Entón, isto tamén dá que pensar sobre a idea de que cando falamos coas comunidades locais cando podemos ter as vías para poder levar a cabo proxectos deste tipo que as propias comunidades locais reclaman. Entón, claro, esta pregunta é difícil. Sempre podíamos tener máis, pero curiosamente neste proxecto non atopamos máis trabas que ao mellor máis de tipo ideolóxico con respecto ao que estamos a facer ali. Entón, sempre hai xente que está máis disconforme, que ten máis problemas, porque, repito, son historias traumáticas e sempre poden ser delicadas para certa xente. Pero, en xeral, a nosa política é ser humildes e sinceros co que facemos. Entón, temos unha política moi forte de divulgación e temos unha política moi forte de diálogo con quen quera falar con nós. Entón, digamos que neste sentido non tivemos moitas trabas. Outra cosa será no futuro e outra cosa será, por exemplo, co estreno do filme, que é outro dos grandes proxectos que temos en marcha agora, de contar esta historia a través dun filme, dun documentario, e a ver que pasa entón. Pero de momento, curiosamente, as trabas foron poucas. Outros proxectos que eu estive vinculado, como Trincheiras da Guerra Civil ou exhumacións, este proxecto caracterizase precisamente polo apoio das comunidades locais, das comunidades vinculadas con estas historias. Entón, isto tamén dá moito que reflectir, dá esperanza na idea de que se falamos coa xente, falamos coas comunidades locais, podemos levar a cabo non só estes proxectos, sino levar a cabo dar a coñecer estas historias que non só son do noso pasado recente, sino que están actuando no noso presente máis inmediato. É moi interesante isto que comentas, da comunidade, de traballar en comunidade, parece unha cousa moi interesante, e bueno, é unha maravilla escoitarche, sobre todo con respecto a esta última pregunta, que me resulta bastante chamativa a túa resposta, pero é maravilloso. E bueno, nada, con isto despido, te vou a falar agora con Miguel Riaño, co director do filme, para que nos explique un pouquinho o making of, que se di, non, dese documental que estáis levando. E nada, moita sorte cos pouquinhos días que quedan de crowdfunding. Grazas que nada, polo teu tempo. Nada, gracias a vos, esperamos que sexa interesante para a xente que escoita. Hai tantas cousas interesantes neste discurso que acabamos de escoitar que darían para outro podcast, sen dúbida, así que non podemos máis que recomendarvos a visita á web das Sputniks e pasamos entón a conectar con Riaño. Moi boas, Miguel, que tal? Benvido ao programa. Moi boas, boa tarde, que tal estades? Ben, moi contentos de falar contigo, sobre todo agora que vimos de falar con Tejerizo, e iso só aumentou as nosas ganas de saber máis sobre o tema. Así que, se te parece, queríamos conversar contigo un pouco sobre o proceso de creación do documental que estás producindo dende Metrópolis, e despois explícanos un pouquinho tamén como está funcionando esa campaña de recaudación, por se a xente se animase a participar, porque a historia, a verdade, é que ben digna de ser contada. Entón, se nos explicas un pouquinho como xorde a iniciativa e levar a gran pantalla. Pois precisamente Carlos Tejerizo, como director do proxecto, ele máis eu coñecémonos dende fai moito, non? Falando un pouco sobre a cooperativa, porque quen está producindo o documental é a cooperativa de traballo onde bueno, da que eu formo parte, non? Metrópolis Coop. Falando un pouco disto, pois surdiu a posibilidade de estudar as potencialidades do proxecto en termos audiovisuais, fílmicos, etcétera, non? Entón, fomos ali, creo que era en torno a xullo, agosto do ano 18, creo que era o 18, e dende ali comezamos un pouco pois a ver todo o traballo de Sputnik, a coñecer un pouco a zona, ver a mina, etcétera, a Cidade de la Selva. A verdade é que pareceunos unha historia, a lo menos polo que estábamos vendo e polo que se nos dicía, non? Sorprendente que non se saiba no 2021 que a guerra civil pode pechar
nos montes de Casallo, no Ourense, no ano 46. Entón, claro, estábamos vendo un paisaxe fermosísimo, vendo todo o traballo de Sputnik Labrego, todo o que estaban atopando, pareceunos pois que evidentemente era unha oportunidade única de poder formar parte dun proxecto tan importante en termos divulgativos, pero a vez con tantas potencialidades no ámbito visual, non? Claro, pode que non teñas unha oportunidade así máis na vida como productora, pois supoño que pasalle a moitísimos editores no ámbito do libro, non? Que se ven cunha historia superpotente e case unha obriga sacala adiante, non? Falas dunha paisaxe fermosísima e iso levame a preguntarte tamén sobre as complicacións que vos xurdiron, porque ademais de fermosa debe ser bastante complexo, non? Chegar a Cidade da Selva non é fácil, así que quería preguntarche se vos xurdiron hai complicacións á hora de gravar, non? Sí, a ver, per se non eres unha persoa, digamos, que este en forma, vale? Que quizáis sedes máis sedentaria e demais, xa sen equipamento e sen nada é complicado. Evidentemente precisas dunha persoa que che guíe para ir polo bosque e tal. Xa non estamos a falar dunha situación na que calquera poda acudir, non? Xa tes que ter unha certa preparación, tes que ter unha orientación, etcétera, pero se ademais estamos indo con moitísimo equipo, porque pois entre cámaras, trípodes, a equipación, non, as ópticas, baterías, drones, a verdade é que é super complexo achegarnos ao bosque, traballar ali, porque ademais sempre que se grava en exterior a xente ten que entender que a dificultade é moitísimo maior. Todos os sistemas de filmación modernos están planificados para facerse en interior, non? Para falsear os exteriores pola gran dificultade que tes a nivel de luz. Estando na natureza, a luz muda, a paisaxe muda tamén con esa natureza, e polo tanto é moitísimo máis difícil darlle continuidade a nivel de cor, non? A unha película. Polo tanto, dun día poderíamos sacar moi pouco metraxe ou moi pouco tempo para gravar eficientemente, non? Así que as dificultades son totais, porque se ademais engadimos que nos estamos en Vigo, non? Que temos que facer 3 horas de ida e 3 horas de volta para chegar ali, e que poden ser en torno a, non sei, ida e volta dende o propio Casallo, indo o 75% do traxecto en Patrol en torno a 5 horas, pois imagínate, non? É unha cousa super difícil, pero bueno, digamos que dalle máis misticismo, ou dalle moitísimo máis riqueza, non? O proxecto, porque parece como que resístese a ser contada, non? Esa historia, e a nivel divulgativo tamén ten o seu encanto. Mira, unha cousa na que entendo que está dispoñendo moito foco é no tema da memoria tamén, non? Nos testemunhos orais. Neste sentido, quería te preguntar que relación teñen eses testemunhos que imos poder ver no filme con esas fuxidas ou con esas guerrilleiras. E, a propósito, tamén quixéramos saber se hai boa predisposición a falar do tema, tendo en conta pois que son historias traumáticas, non? Que se puderon xerar, pois que puderon dar complicacións nesa contorna. Aquí hai que decir que partimos dun problema bastante grande, non? Que é as condicións da memoria que existen en Casallo, que existen en Galiza e no resto de España, non? Por que digo isto? Porque o proceso de represión durante o franquismo é plenamente coñecido, non só a nivel político, senón incluso de eliminar ou de mitificar certo tipo de conductas previas, certo tipo de persoaxes, etc. Que quero dicir que a guerrilla, a concepción que tiña esta xente da guerrilla, estaba moi vilipendiada, non? Por parte do réxime. De feito, polo que non sabemos, quen xeraba unha maior parte da violencia dentro deste contexto da Cidade da Selva, evidentemente eran, pois, Guardia Civil, falanxistas, etcétera, non?
evidentemente tamén había violencia por parte da guerrilla, pero o que nos conta a xente non son experiencias violentas en xeral relacionadas coa guerrilla, senón con outro tipo de organizacións, non? Entón, claro, temos que partir de poñer en dúbida o que se nos di, porque precisamente esa memoria está inspirada na represión, non? Está inspirada nun proceso de desmemoria, valga a redundancia, non? Entón, temos que darlle moita máis verosimilitude o que son os relatos dos achados, non? O que é a bibliografía, o que son os museos, os arquivos, etcétera, e dende ali ir encaixando os relatos das persoas. Mayoritariamente estamos a falar de persoas que practicaban o pastoreo ou que eran xente que vivía ali en Casallo do sector primario e que non tiñan realmente relación, simplemente que estaban no medio da historia, como pasaba a guerrilla, pasaba a Guardia Civil, pasaban os contrabandistas, pois eles atopábanse a esta xente, non? Pero, claro, nos intentamos tratar o tema para que a difusión dos feitos sexa o primordial, non? Se tiveramos como base os relatos, poderíamos incidir en facer, digamos, de parte, non? En poñernos de parte dunha visión do relato. Entón, esa é un pouco a forma que estamos na que estamos encaixando tanto os feitos como as visións particulares e subxectivas sobre a temática, non? Entendo entón que hai toda unha serie de estereotipos construídos e fomentados por parte do réxime franquista, non? E aínda así, a guerrilla atopou de algún xeito apoios entre a xente de Casallo? Sí, vamos a ver. Claro, dentro da guerrilla, a guerrilla forma parte dun proceso de represión per se, non? Se non se dera no seu día o golpe de Estado do 36, non existirían fuxidos, polo tanto, non habería necesidade de tomar as armas e de loitar contra a represión, non? Que cando constitúese a guerrilla. Había xente de Casallo que eran fuxidos, había xente de outras zonas, non? Polo tanto, sí que tiñan relación con este grupo, algúns deles. Sobre todo esta mitificación, eu creo que está moi enfocada, en primeiro lugar, a poñer quizáis as persoas menos representativas da guerrilla como exemplos da guerrilla, non? Por parte da historia. Por exemplo, falase moito do bailarín. O bailarín é como unha especie de estereotipo de guerrilleiro, sempre se contan as súas historias, etcétera, pero a realidade é que dentro do grupo dos fuxidos existían persoas que estaban fuxindo por crímenes comuns, non? Que realmente non era nin todo represión política pura e dura. Entón, claro, temos que intentar coller con responsabilidade a historia do conxunto da guerrilla, non? A guerrilla houbo xente, digamos, moi noble que estivo combatendo dende o primeiro momento, houbo xente que non era tan noble, e a xente de Casallo realmente o que participaba deste proceso pois era, por exemplo, alguén precisa vender un cordero ou precisa vender non sei, calquera cousa, precisa pan, e o que vai facer vai intentar intercambiar, non? Estes bens que ten con esas persoas de Casallo. Entón, claro, a Guardia Civil collía e dicía, oye, sei que pasou un guerrilleiro por aquí, ou que pasou un fuxido por aquí. Claro, a persoa que estaba ali en Casallo o que quería era non ter problemas, non? E o máis sinxelo era dicir, mira, toma o pan, ou toma o leite, ou toma... Non sei se me explico, pero realmente eles estaban ali como unha historia en primeira persoa. Claro, tamén vívense situacións moi traumáticas porque a violencia confluía ás veces en Casallo ata que se acaba a Ciudad de la Selva. A violencia dase en Casallo, os tiroteos e tal. Entón, claro, esas xentes estaban, eu creo, como sendo protagonistas totalmente involuntarios de estas historias.
Mira, hai unha cousa na que as Sputnik poñen moito foco, que é chamativo, que ten que ver con esa perspectiva de xénero, non? Que lle dan eles a todos os seus traballos. Na película, no filme, hai tamén unha perspectiva de xénero, per se? Sí, porque creo que ao final o que facemos é adaptar en termos comunicativos o que Sputnik Labrego está levando a cabo a nivel científico, non? Digamos que unha premisa do que o por desgraza, a publicidade ou o audiovisual moderno é que a verdade non te estropee unha boa historia. Nos queremos un pouco fuxir precisamente desa concepción. Nos queremos facer un proxecto máis de carácter xornalístico, documental, edulcorar o menos posible. E creo que precisamente nesta investigación de Sputnik Labrego revélase que a guerrilla tamén está certamente mitificada, non? Bueno, xa máis alá de que xente confunde guerrilla con maquis, non? Que son cousas distintas, pero a propia guerrilla tamén está mitificada. A xente pensa que eran persoas que estaban evidentemente botadas ao monte, pero que vivían absolutamente co mínimo do mínimo porque estaban ailladas, non? Ou aillados nas montañas. Pero claro, se descoñece o papel dos enlaces da guerrilla, o papel da xente que practicaba o contrabando como método de vida. É aquí onde Sputnik Labrego atopa moitos elementos de hixiene, non? E de beleza, por dicirlo tamén de algún xeito, que eran utilizados por guerrilleiras nos montes de Casallo. Entón, xa estamos desmitificando que era xente que simplemente vivía aillada, non? Esta xente tiña uns contactos brutais, tiña uns enlaces boísimos, pero ademais a participación das mulleres non só está demostrada polos achados que atopáronse por parte de Sputnik Labrego, senón polos relatos, nomes incluso de guerrilleiras que están certificadas que estiveron ali. Non só era unha loita de homes, e iso tamén é algo bastante revolucionario, non? A nivel de relato, porque sé que podemos entender que certas loitas estaban como moi masculinizadas ou incluso a día de hoxe, non? Que están acaparadas certas loitas por parte de homes, pero no caso dos montes de Casallo pode ser incluso paradigmático que na Ciudad de la Selva houbera guerrilleiras destacadas con nombres e apelidos, que non eran, digamos, unha combatente calquera, non? Ben, pois quixera preguntarte agora por outro tema que ten que ver, bueno, neste entorno de Ciudad de la Selva. Entendo que ao outro lado da ladeira había unha mina de Wolfram, non? Que foi tamén chave para a supervivencia das fuxidas, ademais deste contrabando que estás a mencionar, non? Isto aparece no documental tamén, ten presenza no filme, a mina de Wolfram. Sí, digamos que como se dicía, polo tema de contar a historia da Ciudad de la Selva, estamos reprimindo os nosos instintos para falar da mina, non? Porque a mina ten unha historia de máis dun século e pesa moitísimo, non? Ali estiveron dende empresas belgas a finais do século XIX, estiveron tamén os alemáns extraindo o Wolfram para endurecer o aceiro e o ferro dos carros de combate, das armas coas que combatían tanto na Guerra Civil Española como na Segunda Guerra Mundial. Isto dalle unha dimensión tamén a mina super importante, porque na mina houbo cerca de 5.000 reos que estaban ali escravos, non? Para extraer o Wolfram, eran presos, principalmente presos políticos, que, bueno, pois que se lle esforzaba para extraer este mineral, non? E claro, como ali o Wolfram era susceptible dun extraperlo tamén, dun contrabando bastante importante, a propia guerrilla tiña un público obxectivo perfectamente definido no penal da mina de Valborraz, pois achegábanse moito ali, non? Para obter Wolfram, para vendelo os reos, tamén para captar a certos reos que logo pasaban a ser guerrilleiros. Entón a conexión coa mina é moi importante. De feito, trataremos un pouco incluso a espionaxe, non? Que tiña como protagonistas aos membros da guerrilla e das minas de Valborraz, porque
durante a Segunda Guerra Mundial había, non se sabía exactamente o comezo do uso do Wolfram para que servía. Os alemanes sí que sabían evidentemente para que o querían, pero por exemplo os ingleses non. Entón os ingleses boicoteaban a extracción e o tráfico de Wolfram porque sabían que ian facer dano aos alemáns, pero realmente non tiñan moi claro por qué. Entón había incluso certos espías que operaban pola zona para forzar que se desviase unha importante cantidade de Wolfram a outras mans, non? Ou que incluso se perdera polo camiño para debilitar este traballo armamentístico dos alemáns. No que ten que ver con como facer o documental e non tanto ca historia en sí, teño entendido que prevé realizar unha parte en formato animación, non? Quixera preguntarte un pouquiño por esta parte, se é que podes adiantarnos algo, e tamén, especialmente, quixéramos saber se esta é a parte máis complexa, porque xeralmente a animación é bastante custosa. As patas do documental poderíamos dicir que son, por unha banda, está claro, non? As paisaxes, o medio natural, por outra parte, os achados, os elementos de arquivo, e por outra parte, as testemuñas que son dende persoas que estiveron neste contexto da Ciudad de la Selva ou que son fillos, fillas ou persoas cercanas e que nos contan pois o que lles dicían os seus familiares, e tamén temos o testemunho das persoas que traballan en Sputnik Labrego, antropólogas, historiadoras, arqueólogas, que nos van contar esa visión do que atoparon. E por último temos a parte da animación. A animación o que permítenos é un distanciamento plausible, non? Que se di, eu quero ensinarlle a xente o que creemos que era, o que sabemos que era esa vida, que non precisamente temos que darlles datos exactos, que simplemente con ensinarlles certas escenas xa poden facerse a idea perfectamente do que facía a guerrilla, do que facían os fuxidos, de como era a represión, de como eran os encontros entre as persoas que vivían en Casallo e a guerrilla ou a Guardia Civil. Se me permite esa licencia, é como dicir, imos facer un documental e imos falar sobre o Pleistoceno. Pois, claro, nós non queremos enganar a xente, non queremos contarlles algo que non sucedeu, pero sí que podemos facer certas recreacións que a xente lle faga, digamos, entrar un pouco nesa lógica, non? Neses ambientes, etcétera. E a animación, como digo, será esta distancia plausible porque nós non queremos poñer o mesmo nivel nin os achados, nin as testemuñas tanto científicas como subxectivas das persoas que o viviron ou que coñeceron todo o proceso da Ciudad da Selva, como o que é a animación. A animación ten que darlle certa distancia, non? A nivel de esa verosimilitude de eses datos obxectivos. Entón, é un elemento que parecenos como moi xusto, moi ecuánime, non? Moi bo para que a xente non se sinta enganada, pero a vez conozca un pouco mellor como eran estes momentos da historia, porque claro, queremos contar moitas cousas, pero o tempo case non nos dá, e as ficcións ou as recreacións permítenos estas licencias. O tema da animación, efectivamente, é moi custoso, pero claro, se só sacamos o traballo arqueolóxico, o traballo das entrevistas coas persoas, imos obter un distanciamento do que é a historia en tempo e forma, non? Os achados pois nos sirven para saber o que sucedeu, os relatos nos sirven para un pouco encaixar tamén pezas, pero a animación permítenos levar a xente ali, non? Digamos, as bondades do cine sería a maior, non? Que podemos intentar poñer a xente nun momento no que non viviu. E sí que creemos que é moi necesario que a xente entre un pouco nese universo, non? Ainda que sexa con este esquema de menos verosimilitude por ser animación. Entón, é unha aposta importante, pero parécenos o máis xusto, como digo.
Completamente de acordo, a pesar de esa pretensión vosa de contar a realidade, que pos moito foco aí, ao final o cine tamén é unha forma de viaxar, non? Así que, bueno, nese sentido, xa para rematar, quixéramos facer un chamamento a esa axuda económica que é tan necesaria para poder seguir adiante, para que poidades levar a cabo o proxecto con todos os obxectivos que vos marcaxedes. Así que, se nos podes explicar, Miguel, un pouquiño como pode tomar parte a xente desa campaña de crowdfunding? Vale, pois tamén dicir que este proxecto da Cidade da Selva é un proxecto que nace cun carácter cooperativo. Nos, a produtora, somos unha cooperativa de traballo, pero estamos traballando con outros profesionais do audiovisual para sacar algo, digamos, que sexa o máis horizontal posible, que sexa un traballo conxunto. Unha das decisións que tomamos era a de intentar non mudar ou non facer a historia dependente das aportacións particulares, non? Entón dixéramos, pero como podemos obter diñeiro para poder levar a cabo a película? Dímonos conta que tiñamos o formato do micromecenado, do crowdfunding, e que existía unha fundación como a Fundación Goteo, que nos permite, dun xeito tamén responsable, porque eles son unha fundación con máis un foco social, medioambiental, etcétera, pois poder financiar o traballo de Cidade da Selva. Entón, sacamos ali unha campaña de crowdfunding, temos aínda 15 días para o peche da primeira fase, máis ou menos, co que necesitamos de 26.000 euros para que se leve a cabo, como mínimo, vale? Agora mesmo estamos en 22.000. Se chegamos aos 26.000, conseguiremos outros 40 días para seguir obtendo financiamento. Este financiamento basease en doazóns da xente a cambio de recompensas. A xente pode, evidentemente, doar a cantidade que queira, digamos, sen ningún tipo de contraprestación, pero tamén pode aportar para ter, pois, por exemplo, o USB da película, o cartaz da película, unha camiseta da película, poder ver o estreo en Casallo, por exemplo, non? Entón, estas son as recompensas que nos definimos para que a xente tamén se implique, non? Que non sexa só simplemente pedir diñeiro, senón facerlles partícipes un pouco deste universo e, como digo, financiar dun xeito tamén responsable, un proxecto que forma parte da economía social e que é un proxecto de carácter memorialístico e cultural. Bueno, semella sinxelo, non? Entrar en goteo.es e dende aí sería dende onde se fan as doazóns. E ademais, como te dis, hai diferentes recompensas que ofertades que aí pode ir vendo a xente ben polo miúdo, non? Sí. Exacto. Podedes entrar, por exemplo, se poñedes ciudaddelaselva.com, vale? Iso te leva directamente ao crowdfunding, ou se queredes entrar en Goteo, vai vos a ir moi pronto, non? Pero tamén podedes poñer Ciudad de la Selva o podedes atopar fácil, sí. E hai recompensas realmente para todos os tipos de aportación. Tamén é importante que a xente que, bueno, pois ás veces certo tipo de procesos parece que só están habilitados para a xente con certo poder adquisitivo, non? Nós temos, como digo, a xente pode facer unha aportación, unha doazón de 5 euros, ou pode obter unha recompensa de 15 euros, ou pode aportar, según a organización, 3.000 euros, non? Polo medio hai moitísimas, como digo, para que aínda que evidentemente isto é un proceso de financiamento, que o que estamos intentando é atopar diñeiro e obter a máxima difusión e visibilización do proxecto, pero tamén parecenos importante que a xente entenda que todo esforzo vale, non? Que 1 euro ou que 5 euros xa son válidos para nós. Que canto máis se pode aportar, como digo, mellor, non? Pero que non sexa algo restrictivo en función do poder adquisitivo da xente. E, sobre todo, se a xente axúdanos tamén a difundir, iso é unha oportunidade brutal, porque, aínda que alguén non poda aportar económicamente, que poda facer o esforzo de falar con outras persoas, coñecidos, familiares, e dicirlles, mira, coñezo isto, que che parece, tal. Iso xa, pois, por cada persoa que faga difusión, se son 2 ou 3 as que aportan e as que a vez comparten, non? Ou divulgan o proxecto, iso xa, non se pode cuantificar, non? En canto ao valor. Pois desexamos moitísima sorte con eso que queda de campaña, veña que xa queda pouquísimo para os 26.000. Sí, xa estamos moi cerca, sí. Bueno, pois nada, moitos ánimos, vale? Moitísimas grazas polo tempo.
Nada, gracias a vos por permitirnos un pouco contar o proxecto, que creemos que realmente ten moitísimo interese, non? Nada, esperamos chegar moi pronto e contaros moi boas novas cedo. Dende logo que sí, quedamos atentas ao gran estreo, vale? Moitas grazas. Veña, Miguel, hasta logo. Chao, un saúdo. Pois con isto chegamos ao final e quixéramos pedirvos a aquelas que nos escoitades que axudedes a difundir para que efectivamente pois poidan conseguir eses cartos e se poida continuar adiante con un proxecto que ten moi boa pinta, sen dúbida que merece moito a pena. Ademais, as recompensas son moi acaídas, están moi ben e ollo porque desgraven facendo, non? Tamén, ao final, a aportación que se fai non está sendo o gasto real, non? O gasto final, digamos. E, por suposto, temos vos que lembrar tamén as máis puretas que agora estamos na Radio Piratona 106.1. Podedes nos escoitar os luns de 12 a 1, mércores e venres de 8 a 9 da mañán, os xoves de 10 a 11 da noite e os domingos acompañámosvos de madrugada de 1 a 2 da mañán. E tamén seguimos nas nosas redes habituais en Pod Galego, en YouTube, Spotify, iVoox e, por suposto, na web xanela.org.